Moi bons días, unhas pequenas observacións da Voz de Galicia de hoxe. Hoxe tendes que el envejecimiento penaliza a Galicia, gasta 1 millón de euros máis al día, e di a Voz de Galicia que o maior problema de Galicia é a factura sanitaria. Bueno, a factura sanitaria é unha consecuencia do verdadeiro maior problema de Galicia, e é que a nosa mocidade está vivindo fora de Galicia, non fai vida en Galicia porque ten que emigrar. Ese é o maior problema de Galicia. A folga da xustiza continúa, e evidentemente sin acordos. Mentras a Xunta de Galicia gasta milleiros de euros en propaganda pública explicando a súa postura cos incendios, en vez de gastalo tamén en prevención de incendios, pois nega a equiparación salarial e as condicións laborais a centos e centos de traballadores e traballadoras da xustiza. Podedes ver a entrevista que fixen onte a Pablo Valeiras. No habrá quita para las comunidades que se endeudaron. Esta sí que boa. La presión de Feijóo obliga al PP. Non, señores, non. Non foi a presión de Feijóo. É que a Unión Europea obriga a España a que non haxa quita para as comunidades que se endeudaron. Non é a presión de Feijóo. É a presión da Unión Europea. Non vendemos fume, non vendamos fume. Feijóo non ten esa potestade, non ten impotestade a que se respete as decisións unánimes que se toman no Parlamento para que nos traspasen as competencias da AP9. Polo tanto, deixade de vender fume. E, por suposto, en pequeniño, a corrupción. A corrupción do PP e os xuizos que siguen sobre corrupción, que por suposto hai que poñeros un pequeniño para que non se note demasiado. Unha última observación: el Chus acelera a reordenación de camas pola elevada demanda. Isto xa é algo que se debería ter previsto hai meses e non agora de corre-corre, porque está claro que a xestión do Chus é un desastre. E nada máis, que teñades moi bo día e cuidado nas estradas, vale?